Mirade, estou indignada. Eu, pero que vou ter que ir así para a cama. A mí alguén me pode explicar por que narices unha persona que ten título universitario ou estudios superiores non sabe escribir ben? A ver, por que narices esa persona ten o título? Por que? Que é máis importante o que se di que como se di? Que pasa que se non é unha filoloxía pódese permitir o lujo de non ter nin pajolera idea de escribir? Porque vamos, porque vamos. É que teño que ler cada cousa porque mirade, todos cometemos errores. Sí, eu tamén cometo moitos erros na vida en general. Eu non teño problema con eso. Pero a mí resulta indignante pagarlle os estudios á xente que teñan carreiras universitarias e que logo non sepan escribir ni unha mísera frase ao xeito nas redes sociales. E non estou falando de abreviaturas, Estou falando de non saber nin poñer un punto, nin poñer unha coma, nin poñer unha interrogación, nin unha admiración, ni nada. O sea, poñer lo que se viene llamando unha merda pinchada nun pau. Pois eso. Que estou indignada. Que non sei se hai xente que estudia, logo cuspe ali no examen e non pasa por sí. A información non pasa por sí, non? Chegou ali, saleu e non se le volvió a ver. Podemos dicir que a información no seu cerebro foi a por tabaco. Bueno, pois espero que nos poñamos las pilas en eso e a ver si temos un pouco de ansia, porque como decía miña abuela, as cousas ben feitas ben parecen. Ala, que vai a ver.